Aínda que o tempo pasa rápido, 10 anos non se fan todos os días. No Asador O Ruedo, en Vilagarcía, quixeron celebrar por todo alto a súa primeira década de vida. Para a ocasión, este mércores á tardiña organizaron un evento no que non faltou de nada. Con el, os responsables do local, naturais de Chantada, quixeron agradecer a fidelidade de clientes e amigos, máis aínda logo de que Vilagarcía o recibise cos brazos abertos. Nós somos de Chantada, chegamos aquí, collemos este local, levaba moitos anos cerrado e todo tal. E, bueno, gracias á xente de Vilagarcía, dos alrededores e demais, fixemos unha labor que me parece que é impresionante. Para a celebración, o Ruedo organizou unha sardiñada, acompañouna coa música de Perdidos al Trío. A día de hoxe, este restaurante é unha das grandes referencias gastronómicas da cidade, destacando do seu menú o polvo e as carnes de vacún. Dedicámonos ao pulpo, dedicámonos ás carnes galegas certificadas. E, bueno, vamos un pouco por aí, vamos a seguir nesta línea. Pero nestes 10 anos tamén houbo momentos duros no Ruedo, varios incendios e, por suposto, a pandemia marcaron esta década. Pasámoslas moi canutas, porque tuvemos 3 incendios, desde o 17, 19, o outro día en noviembre pasou outro, independentemente da pandemia, que a pandemia viviu todo o mundo. Pero por sorte as cousas malas xa quedaron atrás. Neste 10º aniversario foron moitos os que non perderon a oportunidade de achegarse ata aquí para felicitar o Ruedo, mesmo vellas amizades de Chantada que tamén participaron nesta cita. Veño desde Chantada e veño á celebración aquí do Ruedo, fai 10 anos que se abriu. E, bueno, isto está moi ben, teño música, estamos pasando en grande. E, bueno, esperemos pasar outros 10 anos máis aquí. Pois moitos parabéns por moitos anos máis e nós que o poidamos contar.